representante do Grupo de Goberno, darlle a benvida de novo a Ricardo Siero Paz a esta corporación, seguramente que na esperanza e na creenza de que a súa contribución á política e ao seu traballo vai a redundarnos na calidade de vida e na mellora deste povo, na calidade de vida dos seus veciños e veciñas. Por tanto, benvido de novo a Corporación de Sinto. Moitas gracias.